En 2024 entrevistamos a José Álvarez Alonso, máis coñecido como o Buraco. Este home singular foi na súa mocedade cavaqueiro, ou sexa, fabricante de tellas e ladrillos. El mesmo contanos a súa historia. Mire, fun con 13 anos na telleira. Traballei 13 na telleira, 13. De feito, aquí traballei 11 e dous na Laracha. Os primeiros 2 anos foron na Laracha. E logo traballei 11 aquí. E logo foi o último ano onde a cerámica mecanizaba así en Zudiribia, do tal Alfonso Durán. Logo, isto empezou a ir a menos. E tamén eu dábame de conta que todo o mundo vivía ali e digo, por que eu tiña que andar tirado por este mundo de Dios? Entonces, pediñe traballo ali a Riegolomba, unha empresa que xa estaba montada para unha cerámica que acababan de montar, cerámica Santa Tecla, que xa non existe. E eu pedílle traballo, agarrou que díxome que se lle viñara a traballar xa. Isto era o día da festa do Monte de Santa Tecla. Eu estaba abaixito, e entonces baixei abaixo, tiña unha moto, e comentei que díxome que lle viñara a traballar xa Lubes, e se lle podo ir, porque me parece que eu teño que te darlle como mínimo 15 días onde estou traballando, e tal. Entón, pareceme del. E os 8 días tiño arreglado. Entonces, cando cheguei ali, dicen, deixárame que tes que aprender a conducir. Para que digo, eu non sei conducir, como non sabía, de verdad. E me dije, iso non hai problema de a tirar a outra escuela. Depois eu cheguei ir a aprender a mitos, porque cando un sale da autoescola non ten que lle ter a idea. De feito, eu iba a sacar o carné para comprar unha moto. Entonces, o carné valíame 2.000 pesetas o da moto. E sacalos todos valía 4.200. Eu tiño diñeiro, eu saco todo isto. Logo resulta que isto chegou un momento que isto un baixón moi grande, os riegos tiñan unha virtud que cando tiñan unha peseta invertían dúas, cando tiñan dúas invertían 4. E chegou unha crisis que aquilo se estaba todo abaneando. De feito, entre eles separáronse. E eu quedei no departamento do Terraza, pero non cobraba. Entonces, agarrei, pedinlle traballo, chegábamos a 6 meses. Pasa que miña nai era pensionista, miñas irmás casaran, entonces eu defendíame. Entonces, agarrei un día e dixe, iso non ten salida. E pedinlle que marchaba para unha empresa de autobús, que agarraron e empezaron a dicir, ele tiña fama de traballador, e empezaron a dicir que non podía marchar. Eu andaba cun camión que tiña man. Xa, tú queres quedarte co camión, pero non teño diñeiro. Entonces, permitimos esta facilidade para que tú pagas co traballo. E terminei de pagalo eu primeiro que a eles. E daí foi como arranquei desde o chai de camionero. Cando me xubilo, eu había fundado un equipo de balonmano. Isto era, de feito, ainda subo socio número 1. Entonces, tuve 19 anos, foi así. E logo, como cambiaba, problemas na casa non tiña moitos, así. Entonces, dábame de conta que os camións, a maquinaria, cada 4 ou 5 anos había un cambio. Entonces, eu que facía? Cada 4 ou 5 anos entregaba o camión e compraba outro. Entón, digo, vale, teño que deixar isto do balonmano, deixeino aí aparcado para aí. E logo, cando me jubilo, Outra das actividades ás que se adicou e adica o Buraco é o estudio da arte rupestre, como nos conta. deume por meterme na arte rupestre. Cuidado, que aí controlo moito, pero moito. De principio, quería conocer a arte rupestre todo que tiñamos no Rosal, con indo, con amigos, con cazadores, pero que logo empecé xa por xuntarme con outro e xa empezamos a ir a Portugal. Xa empezamos a ir a sitio onde ardía o monte, entonces aí era onde era fácil localizarlos e todo. Entonces, fui xa hai 4 ou 5 textos doctorales, e que donde o meu compañero aí quería enseñar, o meu compañero de mirar e tapar. Non, a miña misión era darlos a coñecer. Entonces, pois aí corro as 4. E non podemos perder a ocasión de que nos explique o proceso da fabricación das tellas e os ladrillos. Mira, a ver, vamos a ver. Isto dos telleiros foi un oficio que chegou aquí a través dos romanos, alá polo século II a.C., que foron, que tenían un tipo de cando se fala de material cerámico, estamos falando de barro cocido, e do adobe barro crudo. Entonces, eles tenían un tipo de unhas pezas, é unha pena porque agora non as traigo, que fixen o seu e tiñas cocidas para enseñarle a xente, eran así grandes, aproximadamente, que facían de canal. E logo iba unha tella destas de coberta que lle chamaban un índice.
que isto foi o que sustituiu a palla da época castrexa. A partir de aí, no sitio que onde se montaba un poblado, o sitio máis cerca que era agua, barra e leña, había que montar unha telleira. Entonces, agarran esta misma, cando chegan os árabes, que fan é sustituir a tégula por a tella curva, a tella árabe ou do país ou galega, que fai de canal e coberta. Esta é a pía do oficial, a pía do tendedor, o formal. Esta peza é a gradilla, este chamase a agulla, e o conxunto, esta a poldeira, e o conxunto chamase o banco de traballo. Estas mans teñen un nombre. As mans? As mans, mira. Esta chamase a man da dentro. Esta a man do lombo. Esta a man de fora. Esta o informe da fora. Esta o informe da dentro. Esta chamase a clave. Isto, lendo, a clave tamén se lle chama un arco. Un arco, a última pedra que se coloca tamén se chama a clave. Algo tiría que ver con unha cosa con outra. Logo, por exemplo, a tella tamén se divide, mira, estas esquinas, o sea, esta é a varilla da dentro, esta a varilla da fora, este é o lombo da tella, esta é a boquilla, a boca ancha, e estas esquinas chamábamoslle os jabiláns. Este sería o jabilán da boquilla da parte da dentro, jabilán da boca ancha da parte da dentro. Este é o jabilán da boquilla da parte da fora e este da boca ancha da parte da fora. Bueno, entonces, isto, pues, normalmente non había moito onde utilizarlo. Logo vamos a facer este, que vos explico o motivo polo que... Vamos. Que guai. Sí, porque aquí... En este caso, claro. O barro do ladeño suele estar moito máis blanco. Cotilla, vente para aquí. A vida do telleiro sempre foi dura. Eran moitas horas de traballo mal pagado e con alimentación moi pobre. Cando facían produción en serie, un daba a forma a tella e había un que tendía a tella, non? Efectivamente, para poder facer as 3.000 tellas, como menciono moitas veces, 3.000. sí, íamos facer hasta no día, pero no noso día era ainda a 6 da mañán hasta as 10 e pico da noite que non se miraba. Pode te dicir, a 6 da mañán estábamos traballando, porque había que aproveitar, porque había invernos brans que chovía moito, entonces non se daba feita produción, para que vamos ganar o dinheiro. Se vamos non ganaba o dinheiro, nin había máis estructura, nin nada, nin tiñas onde recorrer e non corrabas. Entonces, había que aproveitar o tempo bo todo, agarraban, levantabas a primeira hora, tiñas hasta traballar, ás 9 parabas a comer unha taza de caldo, un cuarto de hora como outro. A unha parabas a comer, en Galicia era un día toucillo, outro día patatas con bacalao. O bacalao era comida de pobres. E parabas como moito 20 minutos, media hora. E logo, traballabas hasta 6 da tarde. A 6 da tarde, se te sobraba comida do mediodía, comíala. E se non te sobraba, comías pan solo. E logo traballabas hasta que non se miraba.
o non mirarse, encendíase unha lamparilla e o candil, a lamparilla, sabedes se pui unha lamparilla, puñala na eira, para que, porque se un tal se viña vento, apagaba. Entón, puñas na eira a lamparilla e o candil no alprende, que aquí nós chamamos de cabarón. Aquí o alprende, no alprende. Pois o alprende era o que estaba pegado ao forno, que era onde pillábamos o material seco a logo de fornar e cocer. Entonces, ao terminar de recoller, agarrábamos e íbamos e comíamos unha taza de caldo e logo tiñamos que pelar as patatas para o día siguiente. Porque había que recoller todos os días, pois podías recoller o día siguiente. Moi fácil. Unha cidade que este a eira, era máis grande que eso. Este a eira. Se temos todo isto cheo de material á noite, temos que recoller a seca. Porque se non retemos o sitio para, se chamábamos de corte para o banco, temos que recoller os lunes polo día, entón son horas de traballo que se perde. E non se podía perder nem nada. Os domingos traballamos hasta mediodía. E logo, a noite había que recoller tamén, toda a teña así. Viño usado se diría cando se pocía o forno. E máis, os do Rosal, o día do Pilar. E un caso curioso que nós chamamos o Pilar o 25 de junio, que o día do Apóstol. Entón, ese día, os do Rosal non traballaban e comíase, íbase buscar carne, unha botella de coñac, café e tal, e seguían nesa. Sin barro da guardia traballaban igual. Por suposto, a súa habilidade non había que dar sen premio, chegando a ter a responsabilidade de cocela a tella no forno. Logo, na cocción tamén volvía a reducir outra media de centímetro e medio. O da cocción é un arte. Iso ademais, eu presumo, porque con 18 aniños, ainda hai xente por aquí que saben que dei de cocedor de chiripa, porque foi un caso raro. Resulta que eu era axudante de cocedor. Xa foi na primeira jornada. Chegamos, que a mesma fomos ao forno, e íbamos no segundo turno, e chegamos por o primeiro turno de grande clase. Vai o encargado, cando se levantou pola mañá, foi ali e dicir que como te de la caldeira negra. A negra porque tiñan atrás moi grande o forno. E automáticamente dixo o cocedor, é que pasou, nos collémoslo desde de quedarse a dormir, e o forno estaba todo frío. Bueno, entón foi un apartamento en as telleiras onde convivías en un espacio corto, moi pequeno, porque se discutía, un tiña que vir para casa. E o cocedor tirou con todo, e veña, e marchou, e dixo que se marchaba. E logo os donos que eran daqui, e máis un cargado, que éramos das longas, e son desde por aquí a ir para deles, bueno, pois agarran e non me meteron, a mí deixaronme, ese día marchou para casa, e quedei ali a cocer con dos rapaces. Eu tiña idea. Entón, salíme ben, e logo agarrei e empecé a cocer. Iso é unha arte. É unha arte. A ver, primeiro que hai que facer, cando enfornabas 8 alturas, na sétima botábamos de antracita. 8 alturas de tella? De tella, sí, 8 alturas, nós chamamos de dajas. 8 alturas de tella. Bueno, cando tiñamos a número 7, que facíamos? Había un carbón, unha granometría 1225, que lle botábamos por encima. Bueno, logo o motivo polo que. Logo metías a número 8. Logo prendíaslle fogo, e claro, había que darlle moi despacillo, porque o material, despois de estar seco ao sol, ainda levaba humedade. E había que darlle moi despacillo. E chamábamos de sudar. Como sabíamos que estaba o forno terminado de sudar? Era cando deixaba de fumegar blanco, empezaba a fumegar negro. Se non salía humedade. E logo tiñamos que ir dándolle leña controlando hasta por arroxo vinda abaixo hasta o todo arroxo como que un ferreiro pon unha ferramenta. Como mirábamos de noite, íbamos e mirábamos onde viña a calda, e polo día facíamos isto así tomamos sin tocar. Entón íbamos controlando donde nos viña. Entonces, cuando chegaba un momento de que ese desúde que orixen esa humedad depositábase na última.
e ao depositarse na última, cando lle chegaba ese calor que apuña arroxo, iso queimaba o todo. Entón dicíamos, temos o forno clareado. Entonces agarrábamos e empezábamos metendo leña hasta conseguir baixar pois sobre 12 centímetros, entre 10 e 14 centímetros. Como yo controlábamos? Isto é moi fácil. Mira, esta é a parede do forno. Este é o material. Entonces aquí metíamos un ladrillo así hasta hacer contacto con isto. Entonces a medida que iba baixando, isto iba indo e íbamos controlando a baixa. Tedelo claro? Iso chamábamos de unha mira. Bueno, entonces porque faleimos de botar ese carbón, porque ao chegarlle o calor aí, ese carbón ardía, entonces axudábate a cocer a de arriba, porque a veces para cocer esa de arriba, por a leña de abaixo, tiñas que fundir a de abaixo, e torcía. E logo os paisanos se senteiraban de que o material non salía ben, pedían certo crédito ás telleiras, e o amo da telleira que tiña que facer era nun barreiro onde sacaba as barcos, iso había que enterrarle que non mirara nai, para non perder o crédito, non? O crédito, sí. Había veces que sucedía de que... E para rematar esta peza, José Álvarez Alonso, o buraco fainos unha demostración do verbo dos cavaqueiros, a fala secreta que empregaban no seu gremio. As da ordes e os da ordes pariñaste desa trisca que vos roubou o cavaqueiro. Jarroeivos que ao pariñar a Vilemes alixíamos da ciba ata xicar toupos e cavacas a hucha polo villorro do Caifuín. Lasteábanme, cinqueme, mesemes. En San Miguel das Callas víamos da cavaqueira para a galleira, a celpo ou leche, e soltábamos as calloas para a mocineira dos chilligotos. E pariñaste de sabuzar para xicar copos e cavacos a hucha por un cavaqueiro da galleira. Isto quer dicir o seguinte: compañeiras e compañeiros, estivestes a escoitar para o telleiro. Comentei-vos que cando chegaba o mes de abril marchábamos dar nosas casas a facer tellas e ladrillos a má por ese pueblo de Dios. Traballábamos 5 meses. En o mes de setembro, que o de San Miguel das Uvas, viñamos da telleira po pueblo ca temporada do viñeiro que lle dábamos ás mulleres para darlle de comer aos nenos pequenos. Estades a mirar para hacer tellas e ladrillos a man por o telleiro do Rosal. A galleira é o pueblo donde un nace. É o villorno e o pueblo onde estaba a telleira. O cata é unha persona desconocida. Os compañeiros ou veciños son da ordes. O noso agradecemento infinito ao buraco, que tan xenerosamente nos regalou parte do seu tempo e da súa sabiduría.